E hoxe traemos outra nova máis. Onte, Alfonso, veciño de San Amaro, cumplía 100 anos e o celebraba con toda a súa familia. Nos puidemos participar un poquiño nesa celebración e lle desexamos todo o mellor. O neto de Alfonso quiso facerlle unha sorpresa especial ao seu avó con motivo do seu 100 cumpreanos que se celebraba onte no restaurante A Fuchela. Unha data tan especial tiña que ser vivida por todo o alto. Por iso, a súa familia organizou esta festa con boa comida e tamén algunhas sorpresas. O seu neto, José Alfonso, fixo neste caso de presentador e intentou sonsacarlle algunha anécdota o segredo de estar tan bo mozo cun século as costas. Bueno, abuelo, que tal te levantaches hoxe cos 100 anos encima? Pois, agora que están encima non notei nin os noto. Non se non te notas diferente, non che pesan máis nin nada? No, teño así o corpo cansado, as pernas, todo eso, parece que ando así ás veces sin pensalo, poñome un pouco nervioso, esas cousas así. Home, pero con 100 anos tamén, se non se internada, sería para estudiarte o, un caso a ti, ou? Pero é o que vai pasando, o que vai pasando. Okay. Que hai que facer para chegar aos 100 anos tan ben como a ti? Cal é o teu secreto? Pois non sei. Algún secreto ten que haber? Porque... eu que sei, non che podo dicir que é unha cousa da naturaleza que é así. Unha naturaleza que é así. Igual ten algo que ver o touciño que comías de pequeno? Bah, terá, que cacho de touciño levo comido hasta o coño. Entendes? O viño da casa e todo eso, e andar cos bois por aí de trotamundos. Ai, ese era outro cantar, amigo. Ese era outro cantar. Cantos quilómetros facías cos bois ao día? O como? Cantos quilómetros facías? Canto pateabas ao día cos bois? Ai, no, había días que pois andábase todo o día polo monte adiante, cargando paus e botándos para fora, arrastrándose e todo eso. Porque botamos, non me acordo cando foi, xa, unha vez indo para Vigo, que pueblo hai? O Bixar da Cañiza, por ali abaixo. Que a mí xa se me olvidou. Hai moitos, bueno, pois ali hai un pueblo que a carretera sube por ali arriba, que se ve, oxa, a cima ves o aeropuerto de Vigo. Bueno, daquel peñeiral, pois eu e outro como a min, pois botamos un mes sacando paus arrastrándoos para fora, porque non há... Pois desde San Amaro hasta lá, hasta cerca da Cañiza, ainda hai uns quilómetros. Naquel tempo, nin había tractores, nin había coches, que nin que había de ver, non había nada. Pero había pernas. Ah, eso sí, as pernas, amigo, principal miñas, as miñas, para eso ahora me doen. A ver. Tamén si con 100 anos non che doen. Que teño tres operacións nas caderas, creo que son tres operacións en cada cadera. Pero ainda xogo ao fútbol. Seu fillo tamén nos falou nesta festa, asegurando que Alfonso foi o mellor pai e que el tamén espera chegar a cumprir un século, recordando anécdotas vividas co seu proxenitor. Bueno, pa, estamos celebrando aquí o cumple do abuelo. Que tens que dicir de co abuelo chegou aos 100 anos? Moi contento porque foi un bo pai. Moitos máis ainda, por menos a 103. Non sei eu. Pero bueno, se chegas ti a decir que eu teño moitas posibilidades de chegar, entón gústame. Que tens que dicir do abuelo, de ser 100 anos de como pai? Se te dixen que foi o mellor pai, a mí tampouco tuve que outro, claro, pero... Sí, é xo a ves. Para a cámara, se me ten visto. Non te emociones que vas facer chorar a mí, gilipiche, non quero chorar. E como manda a tradición, o soprar as velas co número 100, un número especial, Alfonso pediu tres desexos para a xente nova. Non ser gamberros. Traballar sempre e economizar un pouquiño, e comunizando, e traballar. Nada máis.
é comer o que faga falta. E tamén un deseso para él, xa que asegura que non precisa pedir máis que saúde. Que Dios me día a salud que teña que darme, que cando morra, que morra pronto. Que non estuvese sufrindo, nada máis. Cando el queira que me leve, nada máis. O sea, resumimos os tres nun. Tres en todos, que dos outros que... para mí que vida siga así.